バレロラ。Esto es de la parte todo de un viadoiro. Esto es un viadoiro ainda. Vale. Ahora, ahí también un poco de escalón. Que era donde antes iba a rezo, que había mucha neve. Y vinieron los dos a las carreras y pasaron a pie abajo. Abajo de camino. Ahora ahí acabó, Valdelobos. ¡Chava! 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 ¡Vota abajo! Estamos traballando para un proxecto que se chama Proxecto Toponimia de Galicia. O que facemos é coller os nomes de todos os sitios, tanto regos, leiras, zonas de monte, muiños, pozas, bueno, e todo. Que son nomes que se están perdendo moitos porque a maioría deles coñeces a xente maior solo. A Paredilla, sí. Os Campados. Sí. A Ciadoira. Sí. Os Pirineos. Os Pirineos? Sí. Hay que recollerlos todos. Pues entonces te es barato. Bueno, sigue para allá. Nombres diferentes, pero todos los sitios tienen un nombre. Vas aprendiendo los nombres de unos para otros, sabes toda la gente. Corvo de Liños, Abad Comendi, o Coto Cabala también. Iba por los sitios, a mí la iba me diciendo. Hombre, es una gran cosa que va dando para que se conserve. Os nombres que había en tempos e esas cousas, son perdes. Despois, a portuguesa, os castillos da portuguesa. E logo había unha portuguesa por aquí? Porque cando viña co contrabando, entonces chegan a coñelar ali os guardias, entonces... Ai, sí, e vexe desde aquí? Bueno, eu vexo, pero tú... Vamos ter que recoller que se nos mollen bueno. Os mapas. Ben falado. Cando cae auga do ceo, dicimos que está... mollado. Pero se está mollado é porque está... do vento. É como fai. Se vostede tivese na parede da casa un escudo ou un arco románico, seguro que o coidaba e que falaba del con fachenda. Pois eu digolle que o nome da casa, o nome das leiras que hai arredor, o nome dos camiños, das fontes, das carballeiras, dos penedos que hai no monte ou na beira do mar, conteñen información moi valiosa, moi antiga, en moitos casos máis antiga que un arco románico. Comprenden agora por que no Xurés a xente se mobiliza para anotar todos eses nomes que están só na cabeza dos maiores e poñelos sobre un mapa? Se vostede está xubilado e ten un neto ou unha neta que lle bote unha man, escríbanos. Nós sabemos de decir como salvar ese tesouro da súa contorna. Como fan no Xurés. Abur.